Sen de paso me buscaron a yeos automáticos, nativos conseguindo cada seu senlleiro. Levando aquí dende o sol por esperanos. Aid, como interpretas a tua canción, non engaña a tua apariencia. Es unha afeccionada, unha enamorada do hip hop ou do rap. Sí, iso é. A verdade é que dende que o coñecín non podo vivir sin él. E cando foi iso? Pois foi aproximadamente, uff, iso é moito preguntar. 2002, 2003 aproximadamente, con 12 anos, 13. Non es moito máis bella, 20 anos tes. Bueno, sí, xa son bastante máis bella, sí. Es moi nova aínda. Sí. Era necesario reivindicar Vigo? Sí, sempre é necesario reivindicar a cidade onde se vive. Eu creo que, sobre todo no caso de Vigo, creo que é unha cidade onde hai que reivindicar bastantes cousas, e sobre todo porque é algo tamén moi rapeiro, é algo moito do hip-hop, falar da zona onde se vive, neste caso da miña cidade, e creo que sí, que era necesario. Nesta cidade, perdemonos entre a densidade, son momentos de non esquecer, ven, deixate caer. Ademais, Vigo é unha cidade moi reivindicativa. Sí, sí, bueno, claro, creo que a máis reivindicativa do mundo. Ademais, bueno, sempre houve moita música aquí, a movida viguesa, creo que ademais é unha cidade moi rica culturalmente. Vamos, creo que... Bueno, eu estou orgullosa, xa, como podes mirar de Vigo, de ser viguesa. Nesta época de crise, cando as cousas van mal, sempre agardamos un pouco de música, non? Para reivindicar os problemas, protestar, e aí sempre está o hip-hop e o rap. Notase? Sí, claro, notase en que, bueno, desde os comezos o hip-hop foi unha, digamos, a voz da xente que non tiña voz, foi a forma de expresión, o xeito de expresión que tiña moita xente que vivía na miseria ou que vivía no barrio, era a forma que tiveron algúns de chegar a moita máis xente, xente que estaba na miseria, que non tiña xeito de que se escuitase, e iso ten un trasfondo social, xurdiu tamén o rap social. Tú hueles, tú tactas, tú miras y gustas, tú pactas con tus ganas de aprender a vivir. Si vives, si sientes, si tienes, si quieres, si inspiras, si ganas, si pierdes, tú vences, si creces. Coñecímoste hai dous anos, e desde aquela cantos premios gañaches, porque eu xa perdi a conta. Uns cuantos, o número exacto non o sei, pero bueno, o primeiro foi o Heineken Green Space, así entre os máis importantes. Despois, no 2009, foi o Wants to Watch de MySpace. Seguidamente me puseron no portal iTunes durante unha semana como single latino da semana, o tema Fugi Vigo. Sí, iso foi un puntazo, a verdade é que estivo moi guai, ademais me escribiu moita xente de fora, sobre todo de Estados Unidos, dicindome que escoitar o tema, e claro, iso é todo un orgullo. Onde te escoitan principalmente? Por todo o mundo? Sí, bueno, no. Hai un continente que se resiste. Sí, sí, eu creo que, bueno, a zona de Asia e tal, todavía non entran demasiado, eu sei que non me entenden, non entenden as miñas letras, pero bueno, os que máis entran, bueno, de España, entra moita xente, de Europa, Latinoamérica, moitísima xente, de Estados Unidos tamén. Dedicado a mis cracks, voy cegada por culpa de flashbacks. En mis tracks, meriendo a MCs como snacks, mis frases son smacks y más. Y sin tener la mayoría de edad, ya disfrutaste de mis raps. Y ya lo sabes, comiendo tu terreno, ¿cuáles son las claves? Te traigo de lo bueno, que no, como misión lo que te digo, rescataros lo más fresh de este boogie boogie Vigo. Exhibo una capacidad, supero e inhibo otra dificultad. Te muestro en vivo la creatividad. Agilidad en beats es mi especialidad. Un poco harta de comerme el coco, sé que provoco algo unívoco y sofoco. Es tu elección, escoges si volverte loco, entre la fama de muchos o el respeto de unos pocos. Se nota que el hip hop es mi pasión, acumulo en blogs lo que consigo. Todavía no tengo claro qué persigo, algo más que una ficción. El que escuche lo que digo de testigo, directamente desde Boogie Boogie Vigo. Pertenezco a la cuarta generación, respete la dirección. Respeto al oldie, mamel ese nivel, soy descendiente lejana de Mele Mel. Puede que te engañe mi apariencia, sí, traje el sonido con latencia y quise rescatar la esencia. Investigando entre hijos del rap, y este dinamismo es mi signo de identidad. Luther Van Ross, James Brown me representa. Me hubiese gustado disfrutar de los 80. Tal con los sonidos más brutos, disfruto. Todo esto sirve de tributo. Conozco
el juego, las claves del furor. Voy creando un fenómeno menor. Soy adhesiva, ahora debes protegerte. Me adhiero y me pego, voy a pegar fuerte.